Ola, benvidos a Orixe e Calidade. No programa de hoxe falaremosles da escoriose dos tratamentos que se poden aplicar xa. Ademais, no noso periplo polas adegas da DO Rías Baixas pararemos en Cabaleiro do Val, situada en Dena, en Meaño. E tamén lles falaremos do premio que acaba de recibir Condes de Albarei polo seu libro O proxecto enoturístico Pazo Baión e do día de radio que viviu o Consello Regulador da DO Rías Baixas con motivo do seu 25 aniversario. Comezamos. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. Para máis información, diríxese aos nosos distribuidores ou ao seu proveedor habitual. Non hai alarma, pero en algúns viñedos da DO Rías Baixas xa se está a detectar a escoriose. E xustamente agora que están asomando os primeiros brotes é o momento óptimo para aplicar tratamentos. Disto falamos co técnico de campo Alberto Barral. As choivas deste inverno e as que se prevén para esta primavera son condicións perfectas para enfermidades como a escoriose. Os danos máis importantes xorden sobre as vides. Durante o crecemento aparecen sobre a madeira verde na base dos brotes puntos ou placas negras que despois se fenden. En outono, a codia presenta manchas brancas e puntos negros e no inverno caen numerosas vides da madeira bella e a cepa queda gravemente mutilada. Logo as follas poden ser atacadas e presentarán manchas escuras e nos acios a enfermidade atacará o raspón. Alrededor das semas, pois o que a madeira colle un tono blanco, incluso con puntos negros, pero sobre todo o tono blanco. E despois tamén se nota na base dos labores, pois se ven que no primeiro e segundo entrenudo pois que ten así tonos máis oscuros e como con feridas. Esos son síntomas de que o ano pasado, cando empezou a brotar este labor, pois se vían os síntomas da escoriose do ano pasado. Na primavera, coincidindo co desborre da vide, é cando o fungo da escoriose entra en intensa actividade. Disemínase baixa auga da choiva e se a vide está receptiva e hai máis de 7 horas de humidade, contaminaránse os brotes novos. Por iso, agora sería conveniente dar un tratamento. Iso sí, haberá que esperar a que pare de chover. Ahora mesmo, estamos tamén un pouco pendentes das previsións meteorolóxicas que hai, que parece que volven a dar agua. Parece que vamos ter un mes de marzo, incluso abril, con moita humidade, con moitas precipitacións. Entonces, son unhas condicións perfectas para que se desarrolle o fungo da escoriose. Entón, é moi importante, unha vez, claro, que cando o tempo permita, dar un tratamento, pode ser as materias activas máis utilizadas é o mancozeb, o folpet e máis o metiram, e o que si tamén habría que aplicalo antes de que os brotes que salen que teñan 5 centímetros. Porque, unha vez que teñen máis de 5 centímetros, xa a efectividade do tratamento xa se perdería. Estas materias activas que comentei antes son de contacto, entón, claro, se nada máis aplicalo, pois lle chove, vais a perder moita eficacia por tema de lavado. Non hai alarma, pero nesta campaña de poda xa se notaron nos viñedos da DO Rías Baixas máis síntomas de escoriose. O inverno seco e a primavera moi chuviosa que houbo o ano pasado foron condicións perfectas para a actuación deste fungo. Non é algo alarmante, pero que sí que é algo que se ve máis habitualmente que outros anos. O ano pasado, por exemplo, inda que viñeramos dun inverno moi seco, cando empezou a brotación durante o mes de marzo e abril, foron meses, sobre todo abril, meses con moita agua, e de feito se notou este ano na hora da poda de que había máis síntomas de escoriose do ano pasado.
Por mor das chuvias, a campaña de poda e atado das viñas ainda continúa este mes. En algúns viñedos xa comezan a asomar os primeiros brotes, motivo polo que hai que ter especial cuidado. Para aqueles viticultores que aínda non acabaran de atar, simplemente mellor unha recomendación, naquelas parcelas o mellor que queren empezar xa a brotar, que xa temos que están en pleno desborre, pois nada, simplemente recomendar de que aten con moito cuidado, porque bueno, son moi sensibles e un pequeno toque pois enseguida rompen e, bueno, ao fin e ao cabo non é que estemos anulando esa xema, pero, bueno, as xemas que van a brotar nese mesmo sitio pois nunca van a ser tan productivas como a xema que está hinchando ahora mesmo. Agora mesmo tamén é un bo momento para abonar as parcelas. Tendo en conta os resultados das análises de solo, saberemos que parámetros hai que corrixir. Iso sí, mentre siga chovendo, o mellor é comezar polas calizas ou materia orgánica. Unha vez se teño que o resultado dos análisis, bueno, eu recomendaría que todos aqueles viticultores, pois, bueno, que consultar pois, con un técnico ou con unha persona xa con un pouco máis especializada, un pouco pois, eso, que estudie ben todos os parámetros, os valores que ten para poder corrixir un a un. Aquelas parcelas que teñan pois, pHs de menos de 6,5, pois, botar cal. Despois tamén moi importante mirar temas de materia orgánica, pois se tuera necesidades ou non, e despois xa no tocante aos minerales, os máis importantes é o potasio, o fósforo máis o magnesio. Entón, bueno, en función de se ten necesidade de algún componente solamente ou de varios, pois aí xa se poderá optar pois, por coller abonos simples ou fertilizantes un NPK pois, que conteñan diferentes minerales. Ahora mesmo estaríamos a tempo perfectamente se hubiera que botar materia orgánica ou cal. Aqueles viticultores que teñen que botar minerales se podría esperar aínda un par de semaniñas ou así, porque bueno, hai previsións de que siga chovendo e sobre todo hai elementos como o nitróxeno que son moi solubles en agua e se o aplicas chove moito nas vindeiras semanas pois que se vaya a perder por lavado. E mentres a choiva alivia un pouco a carga de traballo no campo, o viticultor pode aproveitar para revisar a maquinaria. Tamén sería unha época moi boa para facer unha revisión da maquinaria, sobre todo pois, bueno, a que se utilice para aplicar os fitosanitarios. Moitas veces, pois, cando veñen anos moi complicados de controlar o mildiu, é primordial pois, ter en óptimas condicións o que a maquinaria. Tamén é un momento bo para revisar os datos das súas parcelas, tendo en conta que o 30 de abril pecha o prazo no Consello Regulador para facer modificacións no censo vitícola. Recordar aos viticultores, o 30 de abril cerra o plazo no Consello Regulador para facer modificacións, entón, bueno, aparte de cambios de titularidade ou ampliacións de novas parcelas, aqueles viticultores que detecten que no rexistro vitícola ou que non que hai pequenas diferenzas entre a realidade, o rexistro vitícola e o Consello Regulador, tamén é unha boa época pois, aproveitar que hasta o 30 de abril temos o plazo aberto para facer todo este tipo de modificacións. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. Para máis información, diríxese aos nosos distribuidores ou ao seu proveedor habitual. En Orixe Calidade queremos que coñezan hoxe Cabaleiro do Val, situada en Dena, no concello de Meaño. E sobre ela falamos co seu propietario, Francisco do Valo, quen é ademais presidente de Bodegas Artesanas Rías Baixas. O ano 1834, labrado no lintel, dá boa conta da antigüidade da casa na que se asenta a adega Cabaleiro do Val. O seu dono Francisco do Valo, viticultor número 21 no rexistro do Consello Regulador da DEO Rías Baixas e presidente da Asociación de Bodegas Artesanas Rías Baixas, deu de alta esta adega a finais dos 80. Subía así o carro da modernización, pero mantendo a tradición. Son as bodegas moi tradicionales de un principio. Visto está que, se os fixades na entrada da bodega, isto data de 1834. O sea que supónse que sería cando fixeron a casa, non? Despois de eso vendrían os viñedos. Por certo, que hai cepas bastante antiguas que se ven que, vamos, son enormes. E xa digo, entón, en aquel momento eran as únicas casas que producían viño, que ese viño, pois, inclusive, se consumía a través de xente que non tiña viñedos. E a través disso, pois, vindo a cidade, indo para diante, o mundo nos levou onde estamos e houve que modernizarse e darse de alta con súas marcas correspondientes. En Cabaleiro do Val cultivan a súa propia uva. A adega dispón de algo máis dunha hectárea de viñedo en Dena e media hectárea en Castrelo, xunto a outras parcelas que foron reconvertidas. Os viñedos son todos propios, a uva é propia nosa
E houve un ano anterior que, motivado a circunstancias de que non tiñamos ao mellor tanto viñedo como temos agora mesmo, pois se ten comprado unha uva, pero nos desilusionou bastante porque nós sabemos como cuidar a uva e procuramos que sea a nosa toda para ter un viño máis ou menos axeitado según as nosas perspectivas. A adega ten entre 12.000 e 13.000 litros de capacidade e produce en torno a 15.000 botellas baixo a marca Cabaleiro do Val. Para a elaboración do seu viño, segue un proceso de prácticas artesás adaptadas ás novas tecnoloxías. Bueno, nós aquí na bodega producimos un viño máis ou menos elaborado moi tradicionalmente. Nós solamente empleamos sulfuroso para a desinfección da uva. Despois, aquí se produce maloláticas nos viños, se controla a fermentación malolática hasta chegar a unha acidez correspondiente que vai ben ao consumo dos nosos clientes. Aí o paralizamos, se trasega, se filtra e controles de consello e vender. O seu viño ten grao de cabaleiro, pero ben podería denominarse Príncipe Dourado. Ten un color determinado porque nos tratamos de coller unha uva bastante madura. Nosos viños teñen un color máis ben dorado, non ese color blanco con tonos pajizos, verdosos, non, o noso ten tonos dourados. E xa digo, é un viño con un buque determinado, quizás sea un viño do que nós chamamos viño autor, porque é algo que realmente a xente que o proba, pues queda moi contenta con ele. Arestora na adega teñen viño das colleitas 2011 e 2012, menos cantidade desta última, xa que foi bastante baixa, aínda que esperan que a calidade sexa boa. Na colleita do ano pasado foi bastante baixa e espero que a calidade sexa bastante boa, porque vendimiuse a uva con un grau determinado bo e baixou a súa acidez moi ben, porque estaba a uva nun punto bo. Eu creo que van ser bastante os viños. Que pasa? Que vai moi pouca cantidade. Hai máis cantidade 2011 de viño no mercado que 2012. Ou digo, no mercado en bodega que o 2012. O 2012 foi moi baixo, moi baixo. Francisco Dovalo defende a madurez dos albariños e considera que canto máis natural sexa a súa elaboración, máis se mantén en botella. Hai un viño de 2006, a título de experimento, en Cuba, que se ten probado varias veces, que hay que estar reponiendo a veces constantemente, porque eso é perjudicial, pues a veces andar en él, pero é un viño que está precioso. E a mí me asusta moito cando aquí houve unha época atrás, onde se falaba de que os viños, os nosos viños eran viños xóvenes. De xóvenes nada, porque eu demostro a calquera con viños do 2010, viños do 2007, do 2006, viños fenomenales, impresionantes. Eu son dos que digo que os viños, cuanto máis naturales sean, máis se manteñen en botella. Francisco Dovalo recoñece que se moven no mercado cun prezo medio e alto, e máis e menos tempos de crise que corren, pero cree que só así subsistirán. O momento non é nada fácil para nós, nin para nadie. Baixou o consumo a barbaridade, quizás nós temos que valorar o noso traballo, o noso esforzo, moito porque realmente sabemos o que é traballar o viñedo e cultivalo, e o noso traballo e o noso produto ten que ter un precio. Os precios en día na calle están moi mal, hai unhas competencias grandísimas. Procuramos nós non entrar nese tipo de competencias, porque non seríamos capaces de aguantar. Entonces preferimos a veces vender menos, conservar calidad e estar no mercado. A venda fana directamente aos consumidores e o destino das súas botellas pasa sobre todo por Galicia e por outras cidades españolas como Madrid, Cádiz ou Barcelona, e tamén se están abrindo ao mercado estranxeiro. Esta adega ten clientes por moitos sitios. Esta bodega, por exemplo, le chaman por teléfono e mándame tantas caixas de viño a Madrid, a Cádiz, por exemplo, en Barcelona inclusive, Bilbao, Asturias, en Galicia se vende moito, máis se vende en Galicia. Despois andamos facendo pinitos con arreglo de exportación, muestras se mandaron, hai un interés moi grande, nos teñen visitado xa importadores directamente en bodega, estamos xogando aí, máis que nada con Estados Unidos. Nos teñen visitado chinos, dentro que cabe, hai unha perspectiva boa, pero nós tampouco non temos un volumen de viño tan grande para meternos en mercados como esos. Aí onde as grandes bodegas tendrán que
que poñer o seu traballo en marcha e dedicarse a esos sitios. Nós é moi posible que poidamos mandar algo mínimos a esos sitios, pero para unha xente determinada con uns precios moi elevados. En canto á promoción, participan dentro das accións da Asociación de Bodegas Artesanas Rías Baixas, como, por exemplo, a Feira do Viño de Autor de Meaño. A nosa Feira do Viño nos dou moito auge e non está dando, esperamos que este ano poder facela, porque nos visita xente en ela e motivada a iso salimos a outros lados. Hoxe en día se nos conoce moitos sitios. Nós estamos en páxinas web, estamos en temas de publicidade fora de España e levamos o nome de Meaño a unha serie de sitios. Pero o que máis lles funcione é a publicidade do boca a boca, sobre todo a que lle fan os seus compañeiros do grupo de bebedores de viño. Hai un consumidor determinado que só estás provendo ti directamente desde a bodega. Por qué? Porque a veces o invitas a eles mesma a bodega, chegan a bodega, che proban o viño e despois van a onde o tes. Entonces, ese grupo, inclusive me dá risa porque chamalle os vacía botellas. Tú imagínate a que extremo chega, que por certo son unha xente encantadora. Eles a veces eles mesmos se buscan inclusive sitios para poder vender o viño. A afección pola viticultura venlle a Francisco do Valo de Familia, unha tradición que continuará o seu fillo. Pois en este momento o meu fillo está moi entusiasmado co tema, lle gusta dedicarse un pouco á viticultura, aunque ten os seus traballos. Ahora mesmo estamos ultimando podas, e ele agora mesmo non está, porque se leu tamén por motivos de bodega, pero vamos, se leu que está ilusionado en continuar co sistema. O desborre é convinte protexer o viñedo de posibles ataques de fungos. Recomendamos usar un oxicloruro de cobre concentrado de alta calidade, mollando ben todas as partes da planta. Para combatir as malas ervas, aplicar un herbicida sistémico antes da brotación. É un consello de Singenta. Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual. A cooperativa Condes de Albarei acaba de engadir un novo premio ás súas vitrinas, o Gurman 2013, que foi para o seu libro Proxecto enoturístico Pazo Baión, un libro no que se fala da arquitectura, da historia e da enoloxía desta singular finca. O libro Proxecto enoturístico Pazo Baión foi galardoado como o mellor do mundo nos premios internacionais Gurman 2013 na categoría de libro do viño para profesionais. Este prestixioso premio que recolleu en París o xerente de Condes de Albarei súmase aos numerosos recoñecementos que está a ter o proxecto enoturístico desta cooperativa en Pazo Baión. Para nós, pois, é moi gratificante recibir este premio que se suma aos recentes recoñecementos e premios á labor e trayectoria empresarial da adega Condes de Albarei, xa que recentemente tamén o albariño Pazo Baión foi elexido pola guía Vivir o Viño o magnífico mellor branco na súa categoría. Por outra banda, tamén recentemente o Condes de Albarei, cando o embaixador dos Estados Unidos en España e Andorra pois visitou Galicia, foi o protagonista, xa que foi o viño servido no almorzo e o branco da todas as miradas neste caso, non? Bueno, este é un premio máis que se suma a esa labor da cooperativa Adega Condes de Albarei, que neste caso no proxecto Pazo Baión, non? Na obtención deste premio valorouse a calidade de contidos, xa que ofrece unha visión global do proxecto enoturístico levado a cabo por Condes de Albarei nos viñedos e edificacións históricas de Pazo Baión. No libro falase da paisaxe, da arquitectura, da viticultura e enoloxía desta finca singular e tamén da historia e das raíces fidalgas de Pazo Baión. E diso escriben o director arquitectónico da Reforma, o Premio Nacional de Arquitectura César Portela, o historiador Xosé Fortes e o enólogo José Hidalgo. Ten moitísima historia, os seus orixenes remontanse ao século XV, construíron o Sarmiento, unha familia noble galega, e logo, pois, por el pasan diversas familias nobles galega como o Sotomayor, os Valladares, os Condes de Priegue, e ata finais do século XIX estivo ocupado por familias nobles galegas, non? A principios do 20 compra un emigrante retornado da Argentina, que, bueno, é o que lle dá un pouco o aspecto que ten hoxe en día, con esas dúas torres que ten de corte victoriano, o que construe, pois, o edificio este que temos aquí detrás, a Vaquería, non? Que é un edificio centenario, e, bueno, combina aquí o que é a actividade vitícola coa gandeira, logo pasa por mans de varias propiedades, non? De varias sociedades, perdón,
E no ano 2008 é cando a adega Condes de Alvarei o adquire e temos aquí un proxecto pois, que ten 3 pilares fundamentais, non? Que son un pouco o que se ve reflexado no libro, que é o pilar etnolóxico da elaboración do Albariño Pazo Bayón, que é un viño que transmite o que é o microclima, o solo, as características especiais e singulares que se dan nesta finca, por eso se elabora baixo o concepto de viño de pago, de pazo ou de finca. Por outra parte, o pilar enoturístico, abrimos as visitas a principios do verán 2011, non? E, bueno, por outra parte, o pilar social. Condes de Alvarei adquire un compromiso social, donanse o 5% das ventas de Pazo Bayón a programas sociais e, por outra parte, contrátanse a traballadores e drogodependentes, principalmente porque son tarefas de mantemento de viñedos, mantemento de xardíns, un pouquiño para esas tarefas. Pazo Bayón pertence a Condes de Alvarei desde 2008 e a súa experiencia enoturística está a ter un balance positivo. A verdade é que moi ben, o que o enoturismo está en auxe e bueno, estánse recibindo moitas visitas e a verdade é que esta nova tempada preséntase ben tamén. Agora en marzo anímomos a que vos acerquedes, a que o visitedes. É moito máis que a típica visita a unha bodega solo, non? Porque hai un paisaxe, un entorno, unha arquitectura, uns edificios pois, centenarios. Logo, pois tamén está toda a parte tecnolóxica, de viñedo, de bodega, un conxunto, non? Os premios Gurmand son uns galardóns de carácter internacional que premian as mellores publicacións do mundo da gastronomía e da enoloxía. A de Rías Baixas cumple este mes 25 anos e con tal motivo a emisora de Radio Onda Cero quixo realizar os seus programas en directo desde o Pazo Mugartegui en Pontevedra, a sede do Consello Regulador desta denominación de orixe. A Talía chegáronse o martes os xornalistas Carlos Herrera e Julio Otero malos seus colaboradores. Por todos ustedes, por Galicia. O Albariño protagonizou diversos momentos deste día de radio no que tamén participaron representantes do Consello Regulador como o director xeral Ramón Guidobro e o presidente Juan Gil, que ven nesta iniciativa unha boa oportunidade para promover os viños de Rías Baixas a nivel nacional. Toda España está oyendo Onda Cero, tiene una audiencia muy importante y durante todo el día, desde las 6 de la mañana hasta las 8 de la noche, la palabra Rías Baixas y la palabra Albariño va a estar en la onda y por lo tanto llegaremos a muchos sitios, que es lo que pretendemos. Juan Gil entende que o mercado natural da de Rías Baixas é o nacional, pero ante a crise considera que están nunha boa disposición para medrar no estranxeiro. Mostra diso é o crecemento das exportacións que tiveron o pasado ano. Es una edad en donde uno ya ha vivido lo suficiente como para saber a dónde tiene que tirar, ha pasado experiencias importantes, se ha cometido quizá errores, pero está en la flor de la vida. 25 años son maravillosos. Entonces nos sirve para ver cuáles son los errores que hemos cometido y cuál es el camino que tenemos que seguir, que yo creo que lo tenemos claro, que es la calidad y el trabajo duro. Pro presidente do Consello Regulador nestes 25 anos, a de Rías Baixas está na flor da vida e con madurez suficiente para afrontar un camiño baseado na calidade no traballo duro. Estamos en disposición de seguir creciendo en el mercado extranjero porque no es el mejor momento del mercado nacional, pero tampoco tenemos que olvidarnos de que el mercado nacional es nuestro mercado natural y tenemos que seguir dándonos a conocer. Por eso hoy estamos en una jornada como la que estamos celebrando, para que el mercado nacional cada vez más nos conozca y nos valore y nos identifique y cada vez más consuma nuestros productos. Para este 25 aniversario, a de Rías Baixas sacará un libro de fotografías e ten previsto celebrar un acto en Madrid. Achegámosles agora a outras novas do sector. O Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas estivo esta semana na 8ª edición do Salón Profesional de Viños de España Fevino que se celebrou en Ferrol e fixo con stand propio onde expuxo 37 marcas pertencentes a 20 adegas. Ademais, o presidente do Consello Regulador Juan Gil de Araujo fixo unha presentación dos viños de Rías Baixas dentro do apartado dos viños galegos con DO. A vindeira cita dos viños de Rías Baixas será o 24 de marzo, Pro Wine, en Düsseldorf, Alemania, que se celebrará do 24 ao 26 deste mes.
Os destilados amparados polo Consello Regulador das Indicacións Xeográficas, Aguardentes e Licores Tradicionais de Galicia participaron no Salón Galego de Gastronomía e Turismo Xantar 2013 que se celebrou a pasada semana en Ourense. Estiveron presentes no stand da Consellería de Medio Rural e do Mar e tamén a través dunha cata comentada pola secretaria do Consello, Carmen Otero. Nesta actividade, os asistentes puideron desterrar algúns mitos que acompañan a estes licores, como o seu consumo a baixas temperaturas ou a preferencia por un produto sen etiquetar. Unha empresa de Castilla-La Mancha vende presentar Rock Cube, unha barrica cadrada. O modelo patentado xa se está a usar en rexións vitícolas de España, Francia, Italia e Sudáfrica e está en proceso en Chile, Argentina ou California. Os seus fabricantes aseguran que optimiza o almacenamento ata nun 42% e tamén a crianza conseguindo ata un 13% máis de superficie de madeira en contacto co viño. O proceso de produción é totalmente artesanal e permite capacidades desde 225 litros a 980 e tamén homoxeneidade dos tostados en todas as barricas. Pois ata aquí o noso programa de hoxe. Xa saben, Orixe e Calidade volve o vindeiro xoves á mesma hora. Ata entón, disfruten da semana. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. Para máis información, diríxese aos nosos distribuidores ou ao seu proveedor habitual. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome.